terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Non tiven a sorte de coñecer persoalmente a Manuel María, debido a que a maior parte da miña vida paseina fora de Galiza. Así a todo, nos 2 anos que pasei en Compostela cando era un mozo, tomei contacto coa súa poesía, pero a maneira en que algúns dos seus poemas me emocionaron máis foi por obra da musicalización que deles fixo o grupo Fuxan os Ventos. Do mesmo xeito que poderíamos dicir e considerar a Avilés de Taramancos o noso particular Neruda, dáse de ver que Manuel María ten na súa poesía unha conexión coa terra que ben nos podería remitir á obra do poeta clásico Virxilio, en concreto ás súas xeórxicas, salvando a distancia do formato e máis da función didáctica que aparece na obra do escritor latino. A poesía do Chairejo destila unha esencia bucólica característica non só da terra xa, senón de Galiza inteira. Virxilio fala no seu poema da súa cultura mediterránea, invoca os seus deuses e deusas, fala dos abeños da labranza, fala das árbores, da sementeira, das estacións, dos fenómenos meteorolóxicos, fala dos ríos e dos montes e aconsella honrar aos deuses con cánticos e festas. Pola súa banda, Manuel María, no poemario Terra Chá, dende o noso mundo atlántico, describe o noso particular Olimpo, santos e santas abogosos para as máis variadas doenzas, canta as romarías, os labores agrícolas, as estacións, as feiras. Do mesmo xeito que Virxilio fai referencia a como facer un arado, Manuel María describe como fixo o arado de xoguete co que xogabamos a inmensa maioría dos chairejos na nosa crianza. A maiores diso, dase a curiosidade que ambos os dous naceron no mes de outubro e morreron no mes de setembro. Queixabas o poeta no limiar do seu poemario Terra Chá de que aqueles anos era dificilísimo editar en galego. Hoxe sabemos que a dominación española de tantos séculos relegou ao galego a unha condición subalterna da que non éramos conscientes. E isto traeme á mente a situación que vivimos hoxe en día, onde o goberno da Xunta trata de adormecernos con pequenas pílulas emocionais como a Galicia, Galicia, Galicia ou Galicia é moito. Pero, en realidade, as dificultades para o galego continúan no seu propio espazo xeográfico, onde lle corresponde ser primeira e principal lingua. Manuel María é un chanzo máis nese edificio metafórico que construímos día por día para facer honra ao epitafio de Cunqueiro. E a súa persoa e obra forma parte xa desa trepia cunqueirana, terra, fala e mortos, na que se asenta unha patria, unha nación, e xa que logo a lingua ven sendo a síntese da nosa corrente espiritual como a galegos.